Bueno, estamos diante dunha nova agresión das políticas europeas a un sector clave no noso país, que é a industria naval. Levamos moitos anos de aplicación de políticas absolutamente letais para os nosos sectores productivos básicos. A Unión Europea toma decisións, o goberno español con maior ou menor claridade as acepta, e a Xunta de Galiza, en este momento, mando do Partido Popular, pois simplemente está, pois en fin, de ointe, non? Cando suceden cuestións como esta, o peor que se pode facer é non extraer leccións, non? A política actual é unha política absolutamente fracasada, é necesario facer un cambio de rumbo, pero xa, do contrario, de Galiza vai a centralizón sin saídas, e polo tanto necesitamos un cambio da actual Unión Europea. Hai que dar paso á Unión Europea dos povos, da cohesión social, en lugar da Europa dos mercaderes. Necesitamos, desde logo, soberanía, autogoverno, capacidade de decidir sobre aqueles temas que nos afectan, e necesitamos un cambio radical da actual política económica neoliberal. E mentras isto non suceda, mentras isto non o consigamos, pois, dende logo, Galiza seguirá atravesando cada vez máis liñas vermellas, indo definitivamente a desaparición como povo, como sociedade, e iso o Bloque Nacionalista Galego non está disposto a permitirlo. Y aparte del sábado tenemos la... Europa, escoita, Vigo está en loita. Europa, escoita.